A Igrexa de San Pedro de Bande converteuse nun emblema da galeguización da memoria colectiva, un lugar onde a lingua e o recordo se deron cita para afirmar que o galego é a voz dos devanceiros, o latexar da terra e a expresión máis fonda do noso sentir. O acto contou cunha ampla representación institucional. O presidente do Parlamento de Galicia, o secretario xeral da Lingua, o presidente da Deputación de Ourense, que estiveron acompañados de deputados autonómicos e estatais, senadores, directores xerais e 13 alcaldes e alcaldesas da provincia. Bo día a todos, autoridades, señoras e señores, teñan un día estupendo, como así, ademais. Atopámonos hoxe nesta fermosa igrexa de San Pedro de Bande para celebrar un novo acto da campaña En Galego Agora e Sempre, unha iniciativa que percorre Galicia co obxectivo de devolverlle a lingua galega os espazos de memoria. E facémolo con emoción e con gratitude, porque o galego é moito máis ca unha lingua. É a voz dos nosos devanceiros, é o latexo da terra, é a expresión máis fonda do noso sentir. E por iso queremos que todas as persoas que nos precederon sigan presentes nas palabras galegas cos que hoxe seguimos nomeando o mundo. Dende a Asociación de Funcionarios e Funcionarias para a Normalización Lingüística de Galicia, levamos anos traballando para que o galego recupere o espazo que lle pertence en todos os ámbitos da vida, incluído este territorio tan sensible e especial como é a memoria colectiva. Porque as palabras teñen alma e cando están pronunciadas na lingua que nos sae de dentro, acadan unha verdade única que non precisa traducción. Nestes tempos de presas, distraccións, excesivo balbordo e modas que chegan de lonxe e banalizan tradicións que poñen en perigo, en entredito moitas das nosas, esta campaña convídanos a pararnos un intre, a erguer a vista e mirar cara atrás para recoñecer o valor da palabra herdada. Porque cada vez que redactamos unha esquela, facemos un recordatorio, unha lembranza, unha despedida ou facemos unha lápida escrita en galego, estamos dicindo que a nosa lingua non remata coa vida, senón que segue viva no recordo das persoas e na memoria das quelas que xa non están e dos que quedamos. Por iso este acto é moito máis ca un acto simbólico. É un compromiso colectivo, unha homenaxe aos devanceiros e un chamado ás xeracións futuras, porque mentres haxa alguén que lembre, fale, escriba, cante ou rece en galego, a nosa lingua seguirá viva. Está connosco dona Sandra Quintáns, alcaldesa de Bande, unha muller nova fondamente vencellada ás raíces galegas que dan identidade a estas terras e que vive o galego con toda a naturalidade. Dela é a palabra. Pois ben, reunímonos para afirmar algo que forma parte da nosa identidade máis fonda, o orgullo de falar e vivir en galego, a lingua que nos une, que nos explica e que nos dá nome como pobo. A declaración de Bande pola lingua galega nos actos de memoria que hoxe imos compartir representa un compromiso colectivo, o de facer que o galego estea presente tamén na lembranza, na homenaxe e na palabra coa que recordamos a quen nos precedeu. Quero agradecer á Diputación de Ourense, á Xunta de Galicia, á Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística e a todas as persoas e institucións que apoian esta iniciativa pola súa sensibilidade e implicación. E quero facer unha mención especial a Miguel Santalices Vieira, presidente do Parlamento de Galicia, por contribuir con xenerosidade e exemplo persoal a este acto, ao descubrir no cementerio, que logo pasaremos alí, unha placa en galego no panteón da súa familia. Un xesto simbólico, pero profundamente significativo, que amosa o respeto pola lingua e pola memoria das nosas raíces. Gracias, Miguel. Hoxe en Bande convértese nun símbolo, modesto pero firme, da restauración da nosa memoria lingüística, dese dereito que temos a vivir, lembrar e transmitir en galego. Moitas grazas a todos e a todas pola vosa presenza e polo voso compromiso coa lingua que nos une. O galego, agora e sempre. Graciñas a todos.
A Asociación de Funcionarios, que é a entidade que está promovendo estes actos, leva máis de 40 anos abrindo camiños e derrubando presuizos para que o galego teña un lugar visible de prestixio en todos os espazos de uso. Tamén no xurídico, ese espazo tan complicado. Un labor constante, comprometido e eficaz, guiado pola vontade de facer do galego unha lingua viva, útil e plenamente normalizada. Un traballo que debemos en gran medida ao sen presidente, don Xoaquín Monteagudo Romero, que ten agora a palabra. A idea que nos levou a promover esta iniciativa concreta en este ámbito foi a de responde á idea de gañar novos ámbitos para o uso do galego na vida social do noso país. Resultábanos rechamante que en un sitio tan simbólico e tan importante para Galicia, para a vida da nosa sociedade, en un sitio que está xeográficamente expandido por todas as parroquias de Galicia e que ten unha significación tan seria, incluso desde o punto de vista religioso, pois tradicionalmente non estuese ausente totalmente, prácticamente, a lingua galega. Por esa razón, empezamos a promover esta campaña ca colaboración de entidades culturais, asociacións de veciños, concellos. Fomos recorrendo durante estes 20 anos prácticamente todos os corrunchos do país e fomos recorrendo os corrunchos do país facendo actos en que cambiábamos as lápidas, o galeguizábamos as lápidas de persoaxes singulares de cada comunidade. Para facelo, escollemos persoaxes da cultura popular. Fixémolo a mantenta. Buscamos canteiros, carpinteiros, caiteiros, parteiras, cantareiras, carpinteiros, e no seu caso tamén buscamos xente da vida activa do país, como empresarios, e, en definitiva, buscamos personaxes que tuveran unha significación singular en cada comunidade, procurando arredándonos un pouco da idea do elitismo cultural, dos escritores, dos poetas, precisamente coa idea, digamos, de trasladar o galego dese ámbito máis ou menos elitista, no que, de alguma maneira, pois estuvo identificado a ámbitos e a sectores máis populares. Nesta liña, afortunadamente, hoxe estamos aquí en Bande, na que, por unha banda, destacaría que seguimos nesa senda de homenaxear a persoaxes do povo, a persoaxes que teñen unha importancia cultural, que son significativos, como é, en este caso, o pai de don Miguel Santalices, que é un referente democrático, que é un referente galeguista de Bande, de toda a súa comarca, e que, de alguma maneira, empata ben na filosofía e na que nos perseguíamos todo este programa e toda esta iniciativa. E, por outra banda, outro aspecto moi importante de hoxe é que, gracias á xenerosidade e á sensibilidade de don Miguel Santalices, do presidente do Parlamento de Galicia, conseguimos algo para nós moi importante, e é que a primeira institución democrática do país, co seu presidente á frente, pois, de alguma maneira, respalden toda esta campaña, o cual para nós creo que ten moito valor, e non solamente valor simbólico, sino que ten un valor práctico, porque pensamos que ten un valor pedagóxico e que pode ter trascendencia en todo o país, non? O feito de que unha persoa tan singular e tan importante nas institucións democráticas como don Miguel Santalices apoie esta iniciativa. En fin, dito isto, e para non alargarnos máis, quero destacar que os alcaldes e os concelleiros xogan un papel moi importante no progreso do galego, na normalización do galego, e en concreto no progreso e normalización do galego neste ámbito que agora nos ocupa. Por iso, permitidme que vos faga un chamamento a todos os concelleiros e alcaldes que aquí estades presentes para que vos involucredes nesta iniciativa, para que a declaración de Bande, que algúns de vos hoxe asinarán, pois, sexa un punto de partida para reforzar a galeguización dos cementerios de Galicia. E quero significar, para acabar, que, aparte da importancia que ten esa declaración polas testemunhas tan significativas que están aquí hoxe presentes, desde o punto de vista institucional, tamén temos presente a un representante do Colexio Notarial de Galicia, don Santiago Botas, notario das Pontes de García Rodríguez, que tuvo a xentileza e tamén, a cousa de moi agradecer, que nos acompañe
hoxe aquí e que de alguma maneira vai reforzar como notario, ao menos nun papel simbólico, a importancia da declaración. Moitas gracias. Acabo de ver que o noso compañeiro Xosé González, auténtico motor e artífice de todas estas iniciativas, estivo entregándolles un documento que nós chamamos Declaración Individual de Vontades. Trátase, se vostedes o leron, dun documento moi sinxelo, pero con unha carga simbólica moi importante, porque cada persona que asine ese documento está a manifestar que no momento do seu pasamento quere que todos os seus actos e os seus documentos pasen a ser feitos en galego. Que pretendemos con isto? Pois, como decía Xaquín, que a nosa lingua nos acompañe ata o final do camiño, igual que nos acompañou durante a nosa vida. É unha declaración feita nun formato de documento persoal que o que se pretende é que forme parte dos documentos da casa, como os testamentos ou calquera outro. En definitiva, un xesto de coherencia e de afecto, unha maneira de decir con serenidade e orgullo en galego agora e sempre. O Concilio Vaticano II lembrou que a fe debía expresarse nas linguas dos povos para que cada comunidade poidera vivir e comprender plenamente a palabra de Deus. Nesa apertura á diversidade lingüística recoñeceuse o valor das expresións propias como testemunha desa igrexa próxima e comprometida coa identidade dun pobo. Intervén a continuación don Roberto Álvarez, arcipreste da Baixa Limia. A partir do Concilio Vaticano II o permitir que a liturxia se celebre pois no que se chama as linguas vernáculas, se deixase só de celebrar pois en latín, foi un gran avance no sentido de que os feligreses poidan participar plenamente da Eucaristía, dos outros sacramentos. Nese sentido, pois tamén xa desde un principio foron moitos os cregos que, dun xeito moi humilde, casi rudimentario ao principio, comenzaron, pois, eles mesmos, coa súa sencilla máquina de escribir, pois a traducir as lecturas para lelas na liturxia eucarística. O tema do misal tarda un pouquinho máis, porque evidentemente ten que ser aprobado por Roma. De feito, o ano pasado acabase de entregarnos aos gregos a segunda edición do Misal Galego, unha edición espléndida que, por suposto, axuda que utilicemos o galego na liturxia. E tamén nesse sentido, pois, invitar a que aqueles que lles corresponde tanto desde a Igrexa como desde o eido público e político, pois seguir nesa labor nas novas edicións dos leccionarios das lecturas, dos rituales dos sacramentos, que evidentemente pois son ferramentas e instrumentos que, dispondo deles, pois nos facilitan aos gregos o uso da lingua galega. Neste evento, pois, certamente, con ese matiz de significar a trascendencia da lingua galega e do seu uso pois en epitafios, lápidas, nos cemiterios e por suposto, na parte activa viva da liturxia, pois que sexa realmente pois o que consiga os obxectivos que pretende, que é o uso que todos usemos diariamente en todos os eidos pois a lingua galega. Atreveríame a decir que no ámbito rural está máis asegurado. Temos, ao mellor, máis que loitar polo uso da lingua galega pois no ámbito urbano, onde, ao mellor, pois está máis decadente. Por eso, desde todos os ámbitos, religioso, político, académicos, pois o uso e o fomento da lingua galega pois é fundamental. É parte da nosa historia, parte do noso ser, da nosa identidade e, por suposto, tamén un medio de expresión perfectísimo para a nosa fe, para a nosa relación con Deus, porque, evidentemente, Deus tamén entende o galego e tamén escoita as nosas pregarías cando as elevamos en galego. Para rematar, nada máis que dalle gracias por esta oportunidade de poder estar nesta mañán con vostedes, compartir pois esta perspectiva pois do uso do galego desde a Igrexa e invítalos a que todos pois no noso ámbito familiar, particular e laboral e social pois sexamos os primeiros en dar exemplo usando o galego pois como a nosa lingua que é. Moitas gracias. As igrexas evangélicas teñen por norma celebrar o culto na lingua que mellor entenden as súas comunidades, seguindo o principio de comprensibilidade da palabra e a tradición reformada de empregar as linguas vernáculas. Como testemunha desa igrexa, toma a palabra agora o secretario xeral da Alianza Evangélica Española, don Jesús Manuel García Suárez. É que na illa
Poderedes ver no medio do monte, delimitado por un valado, un recuncho especial. No medio do monte. É un cemiterio protestante. A primeiros do século pasado, cando un protestante morría, víase sometido, ou cando estaba morrendo, víase sometido a unha presión social importante para que a renegase da súa fe. Eran teimudos, e ademais aquí na zona de Ourense, do sul de Ourense, sodes bastante teimudos. Non a renegaban da súa fe. En palabras da contorna social, morrían como un can. Morrían como heróis, pero negábanselles terra en Camposanto. E por iso, o único xeito de darlle sepultura digna era xustamente iso, que alguén cedía un anaco de terreo no medio do monte, cercábase e ali se enterraban. E hai nesta zona máis exemplos desto. Por exemplo, pois en Campos de Bande, Taboadela. Se ledes o libro que lle acabo de dar a Pepe, Galicia insumisa, de Evangelina Sierra, veredes ali varias descripcións deles. E é curioso, invito-vos a que os vexades, porque as súas lápidas non teñen o típico descanse en paz, RIP, etc., etc. Falan mesmo da vida estando na morte. E ali leredes, por exemplo, Xesús dixo: eu son a resurrección e a vida, o que cree en min mesmo se morreu vivirá. Ou aquel que di, aquela lápida que di: teño paz na miña alma, o meu porvir é brilante, teño o ceo por diante. Falan da vida no paso da morte. Pero estas lápidas están en español. Eu coñecín algúns destes evangélicos xa maiores e foron consistentes e até o heroísmo en manterse na súa identidade por enriba da presión social de entorno. Pero eles, que recibiran e soportaran esa presión social, cando chegaban ao tema do idioma, claudicaban. E usaban español. Nunca o comprendín. Iso significa que a presión do idioma leva chegado máis fondo do que podemos imaginar. Marcos o Evangelista relátanos un episodio dramático na vida de Xesús. A filla dun home morrera. Chamara a Xesús, achegouse, e Marcos dinos que colleu consigo ao pai da meniña e a nai dos que estaban con el, e entrou onde estaba a meniña, e apreixando con forza a man da meniña, díxolle: Talita cumi, que traducido quere decir: mociña, dígoche, esperta. En que idioma falaba Xesús? Falaba no universal latín do Imperio Romano? Falaba no idioma da filosofía e os elevados pensamentos do grego? Falaba no ortodoxo de Israel, o hebreo? Escoitamos a Xesús decir Talita cumi. Pode ser que foran unhas palabras máxicas. De ninguna maneira, era arameo. Era o humilde idioma do pobo no que veu o mundo, o arameo. Ao facerse home, Xesús adoptou esa súa identidade. Era o idioma materno de toda a súa vida. O idioma que, en palabras de Celso Emilio Ferreiro, tiña tido, metido, prometido, comprometido. E aquelas palabras soaron tan poderosas que cando Marcos as escribeu, aínda retumbaban na súa cabeza. E por iso escribeu Talita cumi. Se Xesús viese hoxe ao mundo en Galicia, en que idioma falaría? No universal inglés? No dominante español? Xesús falaría en galego. Nese galego que marca a nosa identidade máis fonda, pero que cada día ten que superar a presión da incomprensión. Por eso, cando Xesús, no intre de morrer, berrou Elí, Elí, lama sabachthani, non o entendían, porque nin era latín, nin era grego, nin era hebreo. Eu pido que non cometamos hoxe a mesma torpeza e que sexamos quen de comprender a vouce dos que fan o pasamento de aquí para colá, a vouce do máis fondo do seu corazón, a súa vouce en galego,
a nosa identidade, debe xurdir en liberdade da nosa alma nun dos intres máis importantes da vida, que é a morte. Hai que deixala correr en galego e que fique gravada na memoria das lápidas. Por iso é para min unha honra, como secretario xeral da Alianza Evangélica Española, participar neste acto que normaliza o que somos e reclama que deixemos fluir en liberdade o galego até o fin da nosa vida. Que así sexa. Dona Tamara Méndez é médica forense do Instituto de Medicina Legal de Galicia, o IMELGA. Comprometida co uso do galego na sanidade, forma parte da Irmandade da Sanidade Galega desde onde impulsa a normalización lingüística no ámbito médico-xurídico. Ela ten a palabra. Hoxe atopámonos celebrando este acto tan cheo de significado que finalizará no Camposanto, un lugar que une simbólicamente dous mundos, o da vida e o da morte. Tamén a miña profesión e a dos meus compañeiros e compañeiras. É por definición unha profesión que vive entre dous mundos. Gustaríame convidalos a reflexionar sobre unha profesión singular, discreta, ás veces incomprendida, pero absolutamente imprescindible para o funcionamento da xustiza, a dos médicos forenses. Dun lado, o mundo da medicina, co seu método científico, a súa linguaxe técnica, o seu compromiso coa verdade biolóxica dos feitos. Do outro, o mundo da xustiza, onde cada palabra pesa, onde as probas se converten en argumentos e onde o destino das persoas pode depender da interpretación correcta dun informe, dun termo ou dun matiz. Para iso, ao cruzar o limiar dun xulgado, debemos traducir a nosa linguaxe técnica a palabras que poidan ser comprendidas polos xuíces, abogados e xurados. É unha tradución que non é só lingüística, tamén é cultural, emocional e ética. O médico forense non só describe o que ve, explica o que isto significa. É un intérprete entre a ciencia e o dereito, e esa ponte que construe entre ambos mundos é o que permite que a verdade, sustentada no coñecemento, poida chegar a ser tamén xustiza. Esa é precisamente a grandeza da nosa profesión, dar voz ao silencio. Neste contexto, o galego convértese nunha ferramenta insustituíble, unha lingua rica en conceptos, cun léxico amplo e cheo de matices, que facilita a traducción das mensaxes entre o mundo médico e o legal. Na nosa andaina por galeguizar a medicina legal e contando coa colaboración da ISAGA, tense iniciado o camiño da traducción da Codificación Internacional de Enfermidades. E que mellor que iniciar pola parte máis coñecida da nosa profesión, as causas externas de morte, recollidas no capítulo 19. Logo, seguirán o resto de capítulos ata un total de 21. Deste xeito, complétase a galización de Simelga, a aplicación que utilizamos no IMELGA, Instituto de Medicina Legal de Galicia, para que non o coñeza, na que dende os seus inicios facilitou a emisión dos informes forenses en galego. Sei que queda moito camiño por percorrer, pero penso que temos dado grandes pasos no noso eido por facer que o galego sexa unha ferramenta fundamental, contando co apoio incondicional do Consello de Dirección e máis da directora, hoxe aquí presente. Así que agardo que nunca esquezamos que, grazas aos médicos forenses, a xustiza non son ve, sino que tamén comprende, tamén en galego, agora e sempre. Moitas gracias. A Deputación Provincial de Ourense, representada aquí polo seu presidente, don Luís Menor, amosa o seu compromiso coa campaña En Galego Agora e Sempre e coa defensa do uso da lingua galega nos ámbitos públicos e institucionais. A través del convocáronse a moitísimos alcaldes e alcaldesas que os estades aquí da provincia para adherirvos á Declaración de Bande, un manifesto que reivindica o uso do galego como sinal de identidade compartida. Interven agora don Luís Menor. Para min, dende logo, é unha honra compartir con vos este día da restauración da memoria lingüística aquí en Bande. Terra de tradición, terra de orgullo, terra de palabra viva. En galego, agora e sempre. Na memoria agroma a palabra. Restauración da memoria lingüística de Galicia. É o lema deste acto organizado pola Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística, aos que felicito, por suposto, por esta iniciativa e agradezco especialmente
este convite a participar nesta declaración de compromiso coa galegalización dos cemiterios, verdadeiros espazos de memoria colectiva. Porque a defensa do galego debe estar presente en todos os ámbitos. E con esta acción amosamos que a lembranza, o que perdura do que un día fomos, tamén pode contribuir a recuperar a nosa memoria histórica e a preservar ese gran tesouro que é, sin dúbida, a nosa lingua. Porque non esquezamos, a lingua non é só o que fomos, é tamén o que queremos seguir sendo. O galego é herdanza, pero, sobre todo, é esperanza. É a fiestra pola que Galicia se asoma ao mundo sen esquecer quen é. A nosa pegada é a gran contribución que deixamos para quenes nos sucederán neste camiño que é a vida. A defensa da lingua galega non entende de cores, non entende de siglas. É un deber compartido, porque o galego pertenece a todos e a todas, por suposto. É símbolo da nosa identidade, pero tamén da convivencia, do respeto, da unión. Se hai unha provincia que represente ese amor sereno e firme a palabra, esa é Ourense. Aquí o galeguismo non se proclama, aquí o galeguismo vívese. Vívese nas aldeas, vívese nas vilas, vívese nas cidades, vívese nas escolas, vívese no traballo, vívese nas feiras, vívese nas voces dos maiores, pero tamén na curiosidade dos máis novos. Os concellos son o primeiro berce da nosa lingua. Aquí hai moitos alcaldes e alcaldesas hoxe presentes, compañeiros, porque, como sabedes, eu tamén son alcalde, comprometidos firmemente ca defensa da nosa lingua. Ali onde hai un alcalde ou unha alcaldesa comprometida, o galego está presente. Nas aulas, nos cartéis, nas festas, nos servicios municipais e, sobre todo, no corazón da xente. En esta comarca, sábeno ben, predicando co exemplo en todas as accións que se desenvolven coa veciñanza. E aquí quero facer un recoñecemento a unha persoa que me precedeu no uso da palabra, o arcipreste da Baixa Limia, don Roberto, aquí presente, un crego que ten todos os actos litúrxicos en galego, amosando así un compromiso loable da Igrexa no uso do galego. Ademais, creo que a súa intervención é o máis importante que se pode ser absolutamente creíble nese obxectivo e nesa defensa. Hoxe tamén é un día de gratitude. Queremos rendir homenaxe a todas as persoas, a todas as asociacións, a todas as institucións que con humildade e teimosía mantiveron acceso ao lume do galego cando este parecía esmorecer. Durante a cerimonia procedeuse a sinatura da Declaración de Bande, que foi asinada polos representantes institucionais presentes no acto.
Para dar fe de todo o acontecido aquí, nesta asignatura desta declaración, está connosco don Santiago Botas Ramos, en representación do Colexio Notarial de Galicia, a quen lle pido que asine dando fe e fale un momentiño para o público. Desde o Colexio Notarial sempre loitaremos por defender os dereitos de galegos ou calquera persoa que desese outorgar o seu instrumento en galego, tal como ordenan as leis. Aproveitando que da temática desta promoción da lingua galega, pois quería, se non o poño nun compromiso, aproveitar que están aquí representantes políticos do Poder Legislativo para indicar que no meu campo, indicar que hai unhas carencias, se queren que precisamente que se cumplan as últimas vontades, pero en sentido estricto, no de en canto a formas de enterramento, de que as lápidas queiran que figuren en galego, no sentido de que o testamento non pode ser un instrumento que permita cumprir esa última vontade pola propia mecánica dos testamentos, que non se pode saber cal é a última vontade ata que precisamente que se obteña o certificado de últimas vontades, que non se pode pedir ata 15 días desde a morte do testador. Entón, calquera instrucción que se faga en testamento, pois non podemos saber que esa era a última ata que, cando se saiba, que esa non pode ter efectividade. Por iso que lles lanzo así o reto de que nos doten de instrumentos que hai en outras comunidades que permitan que exista unha legislación específica en canto a últimas vontades que non teñan carácter de testamentarias, senón destes outros aspectos que poden parecer secundarios, pero que poden ser tan importantes en canto á tranquilidade do testador ou da persoa que queira reflexar a última vontade. Bueno, pues, perdón por estenderme máis do previsto e novamente gracias por invitarme ao acto. Toma a palabra agora para continuar xa co acto o secretario xeral de Política Lingüística, da Lingua, don Valentín García Gómez, quen ao longo dos anos ven acompañando e impulsando esta campaña, facendo realidade o compromiso da Xunta coa preservación da nosa memoria colectiva. Hoxe estamos celebrando un acto que vai moito máis alá dun acto que pode ser protocolario, que pode ser dunha natureza cultural. É un acto monumental, parecido a esta igrexa de Bande que tedes que rememora a estrutura dunha basílica. Por qué? Porque estamos aquí moitas persoas representando entidades que é fundamental que estean presentes reforzando a presenza da lingua nun ámbito tan delicado e tan íntimo como é o galego na última etapa da nosa vida. Hoxe aquí temos o señor arcipreste, o representante do Colexio de Notarios, das iglesias evangélicas, do IMELGA, deputados, senadores, alcaldes, empresas funerarias, importantísimo tamén, que conforman unha estrutura que é fundamental a hora de tomar unha determinación. Non vou falar agora aquí da conveniencia de facer estas cousas en galego, porque xa o fixeron voces que falaron disto antes que a min aquí, fixo dunha forma radiante o presidente da Deputación, amigo Luís Menor, que cando se canse de ser presidente da Deputación poderá ser secretario da Lingua en calquera momento, porque expuxeche dunha forma moi sensata e mostrida por que é importante o galego en Ourense, por que é importante o galego en Galicia. Eu vou levar ao momento en que debemos decidir esa última etapa da nosa vida, porque a vida é un ciclo. É igual que os que promovemos a lingua temos que estar dunha forma transversal actuando na vida dun neno dende que nace, preparando xa o pai, a nai, o seu entorno familiar, a educación, logo o acceso ao mercado laboral, o ámbito económico. Xa está aquí con nós tamén o director xeral de Comercio, importantísimo tamén para o ámbito socioeconómico. Temos que intervir en todos os aspectos da vida diaria. Iso é unha das grandezas da política lingüística e por iso os que nos gusta traballar en sociolingüística temos que estar en case todos os lados ou en moitísimos sitios, verdade? Pero hai unha parte que chama poderosamente a atención, que é esa última parte da vida, esa última parte das persoas.
E iso temos que empezar a preparalo nós, cando facemos os nosos actos documentados. Acabo de explicalo aquí, pois Santiago Botas Ramos, membro tamén dunha xenia de notarios, tuve unha sorte de coñecer o seu pai, don Santiago Botas Prego, notario tamén de fonda raíz galega e galeguista, igual que os santalices, que logo falarei deles. E temos que empezar a preparalo aí. E aí intervimos logo a familia, que decidimos en que lingua queremos as exequias, en que lingua queremos as esquelas, en que lingua abrimos eses testamentos, en que lingua os recordamos, en definitiva. Porque recordar, e máis en Galicia, é unha parte importantísima desa vida do alén e do aquén, dicío antes Tamara, do colexo a Forense. Non? En Galicia iso ten un sentido especial. Vindo pa aquí, entrevistábame de Radio Nacional de España, porque chamou poderosamente a atención este acto. É tan importante para os galegos ser enterrados ou ser recordados nunha lingua? Pois sí, para os galegos é especialmente importante. Porque os galegos sentimos esa parte moi cerca de nós. Enterramos os nosos mortos cerca das casas, algo que asombra a xente que ven de fora. Enterrámonos no adro das igrexas. Unha vez preguntaba a mí nunha igrexa ensinando unha igrexa románica rural, xente que viña de fora. Pero é que aquí cando hai unha boda, sae a noiva e saen os noivos camiñando por riba das lápidas. Pois sí. Iso non é facilmente entendible fora de Galicia, porque hai esa idiosincrasia que levamos tan dentro, que é unha parte nosa tan importante. Porque é importante, temos que facelo en galego. É algo que ten moitísima trascendencia. É algo que debemos cuidar e debemos, como dicía Xaquín Monteagudo, predicar e levar por toda Galicia, e mesmo por fora dela, porque a nosa cultura ten esa potencia. Vou darlle a palabra en breve a don Miguel Santalices, actual presidente do Parlamento de Galicia, membro dunha familia fondamente vencellada á cultura e á identidade que simboliza ese fío invisible que une tradición, compromiso e amor por Galicia ao longo de varias xeracións. El e a súa familia hoxe continúan con ese legado coa descoberta dun epitafio en lingua galega no Panteón Familiar, un xesto que simboliza a restauración da palabra e da memoria. Pero antes de darlle o paso a él, quería darlle as grazas a todos vostedes pola súa presenza, porque estes actos para nós é complicado leválos adiante, polo tanto, ver aquí todas estas persoas con esta representación tan importante danos forza para seguir sementando ese amor polo propio e traballando para que agora e sempre a nosa lingua permaneza. Por favor, don Miguel, agora ten a palabra. Bueno, gracias a todos por acompañarnos neste acto dunha fonda significación para a lingua e tamén, como non, unha fonda significación para min que hoxe sinto un orgullo especial. Vou a ser breve, pero vou a falar de dúas ideas. Un é o que isto supón institucionalmente e outro irei moi brevemente tamén o que supón persoalmente para min. Bueno, gracias por promover este acto. Eu non son aquí o protagonista do acto. Este acto está movido por quen está movido. Vamos a pôr as cousas no seu sitio. Asociación de Funcionarios, Secretaría Xeral, Deputación, Concello de Bande, Iglesia Católica e Evangélica, son os promotores do acto. Coincide que me fixeron unha petición e eu esa petición levaba tempo deseando que se fixera, pero eles son realmente os dinamizadores deste acto. Isto ha de quedar absolutamente claro. E, ademais, pareceme unha iniciativa moi xusta, porque galeguizar as lápidas daquelas persoas que sempre falaron en galego e sempre tuveron o galego no centro das súas actuacións, me parece que isto é unha cousa de xusticia. O que acabamos de facer aquí non é máis que darlle valor a algo que eles fixeron durante toda unha vida nunha época en que ao mellor non se lle podía dar valor a isto. E, polo tanto, creo que é unha iniciativa moi xusta. Non podemos esquecernos do que foi o galeguismo. O galeguismo é a clave do desenvolvemento da autonomía. Sin autonomía, e xa o teño explicado en moitas ocasións, non seríamos o que somos. Gracias ao galego, a quenes o preservaron, sea a través dos seminarios de estudios galego, as irmandades da fala,
accedemos a esa xente que foi pertinaz no asunto de desenvolver un estatuto de autonomía que tomaba como referencia tamén o noso galego, pois podemos acceder ao autogoberno. Eu expliquei isto moitísimas veces. O que era antes de ter unha autonomía e o que supuxa autonomía para a xestión diaria das cousas que máis nos importan. A sanidade, a educación e demais. Gracias ao Estatuto de Autonomía, gracias a ese galeguismo que purrou, hoxe temos o que temos, as transferencias sanitarias que nos permitiron, de alguna maneira, pois gestionar de acordo ás nosas necesidades, ter recursos, porque hai que insistir nesto, antes non nos daban nin auga, e sempre insisto na peregrinación de moita xente que se tuvo que ir a Santander ou a Madrid porque aquí non tiñamos recursos sanitarios para atenderlos. E hoxe demos a volta á cuestión. Hoxe resulta que ora veñen xente de moitos puntos de España a ser atendidos nas unidades de referencia que temos nos nosos hospitales. E aquí mezclase tamén, e sempre o direi, a generosidade dun home como Amancio Ortega, que tuvo a capacidade de dotar cas últimas tecnoloxías a sanidade galega e que a convirte en referencia para determinados tratamentos como é, por exemplo, o Parkinson. E isto non o deberíamos de esquecer. Galeguismo, autonomía e desenrolo de Galicia. Esta é a historia. Non se pode contar outra cousa. Se facemos algo de memoria brevemente, no ano 1983, a primeira legislatura do Parlamento Galego deu un paso fundamental, que foi a aprobación da Lei de Normalización Lingüística. Aí puxéronse de acordo, daquelas eran 71 diputados, creo, non eran ainda os 75. Puxéronse de acordo todos para, cun consenso, levar adiante esa lei. Tuvo unha parte moi importante neso un orensano preto destas terras que era Carlos Casares, que fixo foi o que de alguna maneira induciu tamén a que se aprobara esta lei. Bueno, aqueles deputados daquela primeira legislatura marcaron unha diferencia. Marcaron a diferencia de que por riba das discrepancias se pode chegar a acordos. E ese acordo foi clave. Con eso conqueriron, primeiro paso para que o galego, e aquí máis ou menos xa se dixo, deixara de ser unha lingua solamente de labregos e de poetas, que é o que de alguna maneira aquí tamén se comentou. Esta unanimidade daquele Parlamento voltou non fai moito, afortunadamente, no 2014, sabe ben Valentín, cando aprobamos a Lei Valentín Paz Andrade, que tomou como referencia unha iniciativa popular. O sea, non foi unha legislación do Parlamento, foi un movimento de xente que lograron conquerir 15.000 firmas e que lle pediron ao Parlamento que tiñamos que aproveitar os recursos de ter ao lado Portugal e tiñamos que aproveitar os recursos e os beneficios do idioma portugués moi próximo ao galego, porque eso nos enriquecía aínda moito máis. E ese paso se deu. E creo que foi fundamental a aprobación desta lei, que tamén saliu por consenso. Xa dixo Valentín, e estou totalmente de acordo con el, e deso presumo, somos o único Parlamento de España donde todos os seus deputados falan a lingua nai. Hai a cooficialidade. Este é o que marca a lei. No Parlamento galego poderíase falar en castelán, porque hai que respetar a cooficialidade. Pero todos os parlamentarios galegos e parlamentarias falan en galego. Non sucede eso en todas as comunidades, solamente na nosa. Pero nós non facemos deso unha guerra. Nós tranquilos. Pero o exemplo hai que explotalo. Outros arman uns líos de envergadura
e ali non se fala. Isto é exemplo práctico. Alguén me pode dicir, pero vai a cousa de que presumo usted. Home, pois presumo dunha cousa que é realista, que ten unha trascendencia fundamental, porque a lingua está vinculada á identidade dun pobo. E entonces, pois nós isto temos que sacar peito. E ademais, penso que con isto tamén alentamos as novas xeracións. Temos que pôr en valor tamén o acento, que sempre se nos criticou. Eu recordo os chistes tontos moitas veces na televisión española de, o que estaban falando, de ese acento galego que sale aí, ser unha especie de insulto. Reivindiquemos o noso acento, porque é un acento que ademais lle gusta a xente. Deso teño eu coñecemento deso. Isto, digamos, no ámbito institucional. Gracias por chegar a este acordo, porque penso que é moi importante. E xa no ámbito personal, pois que queren que lle diga? Para min hoxe é un día moi orgulloso, sinto moito orgullo. Como ben saben, eu veño dunha familia galeguista cristián e sanitaria. Meu avó tamén era médico forense e sempre defendemos o galego. Aquí ten que ver moito a admiración que sentíamos por don Ramón Otero Pedrallo e a magnífica relación que había con Celso Emilio Ferreiro, que, como ben se sabe, ese último poema é o último poema que escribiu Celso Emilio Ferreiro no ano 1979, poucos meses antes de morrer, pois tuvo a ben dedicarllo a meu pai, que era un dos seus grandes amigos. A lápida que vamos a ver é sencilla. É unha lápida onde se fala de, a referencia da familia e un extracto breve do que é o poema, que é a última parte, que pudiera divisarte do Alto do Outeiro, Santa Comba de Bande. Creo que con eso se resume todo. Un recordo tamén hoxe aquí para Suso Bamonde, porque Suso Bamonde, unha vez que conoceu ese poema, pediúnolo e musicouno. E creo que foi un poema que tuvo moito éxito e que está moi ben cantado por el. E, polo tanto, hoxe quero ter aquí un recordo para el. E, dicir que penso que non hai unha mellor maneira de expresar o compromiso coa lingua e cunha cultura como que acabamos de facer, ou que vai acabar de facer a miña familia. O compromiso co galeguismo está claro. Lle dou as gracias a todos vostedes por estar aquí e moitas gracias, xa nos veremos. A xornada concluíu no cemiterio municipal coa descoberta dun epitafio en galego no Panteón da familia Santalices, símbolo da continuidade da palabra e da identidade galega máis aló da vida.